hoxe é o día de ir de excursión. Sí, a Serra da Barbanza. Planning para hoxe. A ver que teño que facer. Teño que ducharme, teño que peinarme, teño que alisarme o pelo, teño que cepillarme os dentes, preparar as gafas de sol e máis o meu outfit, a mochila, a merenda... Veña, rapaces, imos de excursión. Hasta que no arrancas tú. Vou buscar un pouco máis de leña para facer un lume e contamos historias de medo. Veña, montade a tenda. Alguén coñece algunha lenda de medo? É a historia da aldea da Buín. E din que o pobo quedou de acordo para ir a asaltar a monasterio e roubaron todo, roubaron a roupa dos monxes, todo, os deixaron sin nada. Entón, logo, desde aquel día, veu como unha peste. Entón, foron morrendo pouco a pouco. Eu sei outra. As lavandeiras do río Pedras, que lavan panos cheos de sangue. E que cando ven alguén que lle piden torcer o pano e se o torcen por lado que non é, que morren. Outra, a iglesia de San Martiño de Noia ten unha torre que aún non se acabou e cada vez que alguén intenta acabala cae abaixo e morre. Ata hai unha cruz no chan e todo. Pois eu sei outra. O apalpabultos. O que? Era un excursionista que iba polo monte e desapareceu hace moitos anos. E agora, cando ve un excursionista, vai a comprobar o peso da súa mochila. Quen me chamou? Eu son a apalpabultos. Eu podo ver o que levades nas vosas mochilas invisibles. Solo tengo un bocadillo. Solo teño un bocadillo de xamón. Solo teño un cacho de empanada. Ti, por exemplo, tes a mochila moi pesada. Abre os ollos. Anda, pero de onde sabe esta mochila? Ese é o peso que cargas cada día. Mira dentro. Ese é o peso do medo. Medo a fracasar, a suspender, o rechazo. Ese é o peso do que dirán, da negatividade, das opinións dos demais, do aspecto físico. Ese é o peso do estrés, da autoexixencia. É moito peso para levar en riba todos os días. Fagamos un trato. Cámbioche todo ese peso por estas flores. Trato feito? Trato feito. Vaya, que hoxe é o día de ir de excursión. Sí, a Serra da Barbanza. Pero todo foi un solo. As flores. Planning para hoxe. Disfrutar do día!